Ola. Hoxe imos falar dun tema que é crucial coñecer, o desemprego e as prestacións que existen en España. Sabes que pasa se perdes o teu emprego e que axudas existen? É moi posible que ao longo da túa vida laboral te atopes algunha vez en situación de desemprego, polo que máis vale ter o tema preparado. Lembra, isto entra no exame e na vida real. O paro, ou prestación por desemprego, non o xestiona a Seguridade Social, senón o SEPE, o Servizo Público de Emprego Estatal. E hai dúas modalidades principais, a prestación contributiva, para quen cotizou suficiente, e o subsidio asistencial, para quen non cumpre os requisitos da contributiva ou xa a esgotou. Imos co paro de toda a vida, a prestación contributiva. Para acceder, necesitas: primeiro, ter cotizado polo menos 360 días nos últimos 6 anos. Subscribir un compromiso de actividade, que quere dicir que a persoa está dispoñible para buscar emprego e aceptará unha colocación axeitada, así como que asistirá aos cursos de formación e outras accións formativas e de orientación laboral. Estar en situación legal de desemprego, como as que podes ler en pantalla. Como ves, se marchas voluntariamente, en xeral, non tes dereito a esta prestación. Unha vez que remata o teu contrato ou as vacacións pendentes, tes 15 días hábiles para solicitar a prestación. Podes facelo online a través da web do SEPE, para o que necesitarás identificación digital, ou pedindo cita previa para facelo de forma presencial. Non esquezas que serán necesarios o teu DNI e o certificado de empresa. Lembra, se te pasas deses 15 días hábiles para realizar a solicitude, perdes días de prestación. Infórmate ben sobre os prazos. Durante o tempo que cobras o paro, segues cotizando para a xubilación, o que é moi importante para o teu futuro. A duración da prestación depende do tempo que cotizaches. Por exemplo, se cotizaches un ano, tes dereito a 4 meses de paro. E así, como podes ver, vai subindo ata un máximo de 2 anos, 24 meses, se cotizaches 6 anos ou máis. O que vas cobrar depende da túa base reguladora, que se calcula a partir do teu soldo nos últimos 6 meses. Os primeiros 6 meses, cobras o 70% desa base reguladora. A partir de aí, o 60%. Pero hai máximos e mínimos. Por exemplo, en 2025, o máximo sen fillos e fillas é 1.225 euros e o mínimo 560 euros. Se atopas un traballo de menos de 12 meses, o paro suspéndese e podes recuperalo despois. Se traballas máis de 12 meses, xeras un novo dereito ao quedar en desemprego e podes elixir entre o paro vello ou un novo, segundo che conveña. É importante suliñar que o paro que non se escolla desaparecerá e non nos servirá para o futuro. A partir de abril de 2025, se durante o período de tempo que estás cobrando a prestación contributiva por desemprego atopas un traballo a tempo parcial ou completo, é posible compatibilizalos. Esta prestación pasará a ser un complemento de apoio ao emprego que durará, dependendo das circunstancias, como máximo 180 días. Existen unha serie de requisitos de acceso a esta compatibilidade que podes consultar no SEPE. Se traballas no sector artístico ou esténica do mesmo, tes unha prestación especial para os supostos en que non poidas acceder á prestación por desemprego contributiva. Só necesitas 60 días cotizados nos últimos 18 meses ou 180 días nos 6 anos anteriores, e podes cobrar entre 480 euros e 600 euros ao mes durante 120 días. Infórmate ben no SEPE se é o teu caso, xa que ten particularidades. No caso de que non teñas dereito ao paro contributivo por non ter cotizado o suficiente, ou se xa esgotaches a túa prestación, existe o subsidio por desemprego. O subsidio ten requisitos diferentes, debes estar en situación de desemprego, inscrito como demandante de emprego e ter baixos ingresos, menos do 75% dos MI. Segundo as novas normas de 2025, as contías son de 570 euros durante os primeiros 6 meses, nos seguintes 6 de 540 euros e posteriormente de 480 euros por mes. A duración habitual é de 6 meses, pero pode prorrogarse ata 30 meses nalgúns casos, dependendo da idade e das responsabilidades familiares. E, atención, para maiores de 52 anos, este subsidio cotiza para a xubilación, o que é moi importante. Ademais destas prestacións, infórmate no SEPE sobre outras posibles axudas ou programas de formación e reinserción laboral que poidan estar dispoñibles na túa situación. Lembra que, mentres cobras calquera prestación por desemprego, tes a obriga de buscar emprego activamente e renovar a túa demanda de emprego nos prazos indicados. Consulta sempre a web oficial do SEPE para información actualizada e utiliza o seu simulador para calcular o que che corresponde. E, por suposto, se tes dúbidas, pregunta antes de facer nada, cada caso pode ser diferente. Isto é todo polo de agora. Espero que che quedara claro como funciona o desemprego en España.